Recantos naturais esculpidos polo tempo que poucos coñecen. Cumes que nos destapan un pasado castrexo por explorar. E cepas centenarias que, aferradas por sinuosas raíces aladeiras, loitan agrupadas baixo unha nova marca para abrirse un oco no mercado. Moi próximo a Pontevedra, Barro revélase aínda hoxe como un municipio con moitos atractivos descoñecidos por descubrir. O ocio vese condicionado neste discreto concello polo fluxo dun río, o Barosa, que xogando co relevo natural da montaña, debuxou no seu percorrido magníficas panorámicas con desniveis de vertixe de máis de 30 metros de altura que o home soubo aproveitar para crear apetecibles espazos de recreo vacacional nas súas beiras. 17 muiños, algúns en ruínas e outros restaurados, un merendeiro e minúsculas pasarelas de madeira fan que penetremos neste tesouro etnográfico e ambiental que busca abrigo entre as montañas de Barro. Pero o municipio oculta tamén reliquias descoñecidas no máis alto. No cume do Monte Guimil, máis dunha decena de arqueólogos do Laboratorio de Patrimonio e Paisaxe da Universidade de Santiago traballaron desde xuño ata hai uns días en convenio co Concello para sacar á luz e poñer en valor un xacemento prerrománico soterrado ata hai pouco. O Castro de Sete Fontes. Está muy cerca de la vía 19 y tiene un dominio visual hasta la Ría Arousa y Caldas, Pontevedra. Entonces se trata de un yacimiento que se conoce con el nombre de Oppidum, que son unos yacimientos que funcionarían un poco como lugares centrales alrededor del cual se habría otros yacimientos castraños de menor entidad. O camiño de Santiago portugués que o atravesa reforza a tese da importancia de Barro como lugar clave na antigüedade para o control das comunicacións. A igrexa románica de San Martiño de Agudelo é a xoia máis estimada deste tramo do camiño e parada obrigada para todo peregrino. Pasado con encanto situado en lugares de calma que propician a boa materia prima. Iso ofrece Barro, que debo a coñecer este verán un novo produto froito do agarimo dunha xeración de viticultores de Barro. 11 veciños propietarios destas bellas viñas, algunhas centenarias, que xuntaron as súas 5 hectáreas de cepas para formar a adega e sacar ao mercado a súa primeira produción de viño. Uva 100% albariña, acollida a denominación de orixe Rías Baixas. Acabamos de sacar al mercado nuestra primera cosecha de Moraima, hicimos la vendimia en septiembre de 2006 y en mayo fue el momento en que procedimos al embotellado. Ahora estamos comercializándolo, llevándolo al mercado y haciendo que la gente llegue a conocer el vino. Sabores novos por probar, lugares naturais que invitan ao descubrimento de recantos virxes e augas tranquilas nas que relaxarse. Barro preséntase como unha interesante proposta para quen busca mergullar na calma dun lugar natural lonxe do turismo de masas.